Cantarín, porque outro día esbarei, levei unha puada e caín ao... Xa, non lles pasa unha chea de veces que están buscando unha palabra e non lles acorda? Sí. A mi madre es minusválida de la lengua. Sí. Oye, sea, seguir dicindo síntomas para que vostedes poda mirar si... Emilia, foi casante dos contaminados. Creo que lle gusta o xeado. Parece a min que lle gusta o xeado. Ben, poden notar outros síntomas, como por exemplo, da xente que é mellor que digan nada, collín o chollo que estaba ali naquela esquina daquele chao e metino no couso pola rendixiña de chollo de arriba. A mi madre Sí. Entenderon algo? no. Vostedes falan así algunha vez? As bonecas son para xogar, estos son os pulsos. E robamos os bebés así, verdad? Cara aos lados. Claro. Eles non como chegados ao Para un lado, para o outro, que saiba bailar flamenco xevicanas, tamén? Veña, veña. Como cosas.